Unha lingua non pode perpetuarse se non se exercita. Unha lingua non pode realizarse se non se proxecta sobre un mundo real. Hoxe todos, ao parecer, concordamos nisto, mesmo aqueles que non hai moito aínda semellaban transixir co galego só como lingua literaria, cando non só como lingua lírica. Teríamos así, neste suposto restritivo, unha lingua ritual, reservada, confinada, refreada, conxelada e, polo tanto, esmorecida, reprimida, asfixiada, acadarmada e, consecuentemente, unha lingua ferida de morte. Unha lingua morta, un latín para especialistas, pronto inintelixíbel para o común dos galegos. Se queremos de verdade que o galego viva, temos que facelo viver todas as vivencias da sociedade actual. Non só as vivencias estéticas, conforme a unha dobre tradición, a tradición da nosa literatura moderna, encetada polos ilustrados e prerrománticos do século XVIII, e a tradición medieval, totalmente ou quase totalmente ignorada polos dezoitistas, senón tamén as vivencias do uso coloquial, do uso comercial, do uso notarial, do uso administrativo, do uso relixioso e do uso político. A lingua galega ten que ser a lingua normal dos galegos.